Obrigado, señora presidenta. Moi boa tarde. Que a ultradereita é en si mesma a antítese das liberdades e unha ameaza permanente para a liberdade de información e de opinión é evidente. Que é preciso combater a súa actividade de agitación, de fake news e de desinformación, unha certeza. Mas non é apenas a ultradereita. A dereita, cada vez máis ultra, é especialista en manipulación informativa e na censura. Normalizan a mentira como arma política e criminalizan a verdade cando lle resulta incómoda. Que non lo digan a nós, os galegos e galegas, que comprobamos como os gobernos de Núñez e Feijóo converteron a Televisión de Galiza nun aparello de propaganda do Partido Popular en un couto privado onde só entran as voces do réxime ou plenamente sumisas e as informacións que interesan. Iso que os traballadores e traballadoras da TVG levan denunciando desde Defenda Galega cada semana desde hai máis de 6 anos. O BNG nunca vai dubidar á hora de denunciar as ameazas ultras que se están a producir contra quen non pensa como a eles e de combater as limitacións á liberdade de expresión. Mais, señoras e señores do Partido Socialista, para traer esta iniciativa aquí deberían vostedes ser un bocadiño máis coherentes. Prometeron derrogar a lei da mordaza e 8 anos despois aínda non o fixeron. E máis, son o goberno que máis a está a aplicar de maneira absolutamente inxusta e reaccionaria. Miren, neste momento hai na Galiza dúcias de activistas multados en aplicación da lei da mordaza por se manifestaren para parar a volta ciclista en denuncia do xenocidio que Israel cometeu en Gaza. Dúas activistas tamén xulgadas por se manifestaren en Monforte de Lemos contra a presenza do equipo israelí e mesmo un compañeiro denunciado pola Garda Civil por delito de odio, o mundo de patas pro ar, por criticar Israel nas redes sociais. En fin, a liberdade de expresión hai que defender con coherencia e hai que respetarla e facela respetar tamén desde o goberno, senón máis razóns que se lle dan ás dereitas ultras para conculcala ao seu bel prazer. E non, iso non se debe facer. Moito obrigado. Moitas grazas, señor Rego. Vamos ahora al turno de fijación de posiciones. En primer lugar, por el Grupo Parlamentario Vasco PNV, tiene la palabra el señor Aguirrechea Urresti.